las participaciones preferentes. Con estos actos, el deber legal, o que queremos apoyar. Efectivamente, lo malo, ¿no? Estamos, el Bloque Nacionalista Galego organiza este acto para expresar de logo noso apoio político aos estafados, ¿no? polas participacións preferentes e dende logo para demandar tanto do goberno da Xunta como do goberno central que non miren para outro lado como están a facer en este momento e de logo lle den unha solución política a esta estafa, ¿no? E a solución ten que pasar pola devolución de logo dos cartos aos seus legítimos propietarios, ¿no? Seguir facendo como está facendo o señor Rajoy ou o señor Feijóo, ¿no? Mirando para outro lado e na práctica pois apoyando os intereses da banca, mentras ao mesmo tempo vemos reflexado como directivos, por exemplo, da ex Nova Caixa Galicia, ¿no? Se reparten cantidades multimillonarias entre eles, é simplemente estar de logo de costas aos intereses da xente, de costas a defensa dos legítimos intereses da xente estafada, en este caso, por unha maniobra bancaria intolerable, ¿no?